Vivimos nun sistema, o capitalista, que é un sistema económico e social que non serve os intereses da clase traballadora. É un sistema antidemocrático, represivo, corrupto, generador de desigualdades sociales e que atenta contra a soberanía dos povos e favorece a concentración da riqueza e do poder en mans das grandes corporacións económicas transnacionais. Segunda reflexión. A Unión Europea que se está a construir responde fidelmente a este modelo económico e social antidemocrático, centralista, insolidario, antisocial e imperialista e, polo tanto, contrario aos intereses das clases traballadoras e das nacións que formamos parte da Unión Europea, como é o caso da nación galega. Terceira reflexión. Os galegos e galegas nunca teremos dereito, teremos garantido o dereito a un posto de traballo digno na nosa terra, a unha explotación racional dos nosos recursos naturais, ao servicio do benestar das clases populares ou ao uso normalizado do noso idioma. Nin poderemos ser libres e disfrutar dunha verdadeira democracia mentras sexan outros os que deciden por nós e non teñamos plena soberanía política para decidir nos mesmos o noso futuro. Cuarta reflexión. Nunca a clase traballadora e os povos oprimidos conseguiron avanzar en dereitos, en calidade de vida, en xustiza social, en democracia popular, se non foi a través da autoorganización e da movilización social. Por iso, manifestamos o noso firme rexeitamento a aqueles modelos sindicais e a aquelas centrais sindicais que o practican baseados no entreguismo ideolóxico, na sumisión e na colaboración co poder económico e cas forzas políticas que o representan. Nos, como central sindical, nacionalista e de clase, temos alternativas, temos propostas concretas. Se loitamos por elas, se conseguimos que se poñan en práctica, servirán para iniciar o urxente cambio de rumbo. Propostas posibles, propostas viables que precisan de vontade política e precisan, sobre todo, de apoio popular. Precisan de todos e cada un de nós. Reverter a situación laboral e social que padece a nosa bisbarra e o noso país é posible, pero exixe unha mudanza radical nas políticas do Partido Popular, tanto nas que veñen da Xunta de Galicia como nas que veñen do Goberno español. E esa mudanza vaise dar, queiran ou non, o cambio vaise producir, porque imos exixir, imos denunciar, imos reivindicar, imos entregar as nosas forzas e o noso alento ata conquistar o noso futuro. Compañeiras e compañeros, temos diante o camiño da loita, da movilización, da organización da clase traballadora, o mesmo que están a transitar os compañeros das contratas de Telefónica nunha folga heroica contra vento e marea. O mesmo... o mesmo que transitaron dando unha lección de dignidade ás compañeiras e compañeros de Povisa, o camiño da determinación de que xuntos e xuntas, organizadas e con movilización, habemos conseguir a victoria final, a dunha sociedade sen explotadores nin explotados, xusta, igualitaria, democrática, nunha Galicia que para ser ceibe só pode ser independiente e socialista. Compañeiras e compañeros, avante ca loita obreira, viva Galicia Ceibe Socialista, viva o internacionalismo proletario, viva CIGA. Viva! Por último, neste día de reivindicación e solidaridade internacionalista, o día do internacionalismo proletario, manifestamos a nosa firme solidaridade cos povos palestino, saharaui, libio, sirio, iraquí, exizo, afgano,
e todos outros moitos que están a ser víctimas da política imperialista da Unión Europea e dos Estados Unidos, que en función dos intereses económicos e xeoestratégico das súas multinacionais, non dubidaron en intervir e desestabilizar estes países, causando a destrución, o caos e a morte de centos de miles de persoas, entre elas todas aquelas que están a morrer todos os días no mar Mediterráneo, fuxindo destas zonas en conflito, frente á pasividade, o cinismo e o absoluto desprezo polas súas vidas por parte dos gobernos europeos. Por último, deixar constancia da firme determinación, da firme vontade da CIGA de seguir a manter unha actitude activa de oposición e de confronto ás políticas antisociais, antiobreiras, antigalegas, promovidas polo capital, pola Unión Europea e polo Partido Popular, agardando que nos próximos procesos electorais a sociedade galega exerza o seu voto con cabeciña e con dignidade, e quite do goberno dos concellos o Partido Popular e poña ao frente dos mesmos os representantes políticos do nacionalismo galego. Compañeiros e compañeiras, a loita continúa. Viva a clase obreira galega, viva o internacionalismo proletario, viva Galicia Ceibe Socialista. ¡Viva!